O que vou ler é un dos contos breves do meu libro O único que queda é o amor. Este conto chamase Amor de Agosto e ábrese cunha cita da película de Scott Hicks, Corazóns en Atlántida, que di así: Ala bicar, e o bico que lle deas será polo que me dirás todos os outros bicos da tua vida. O que quero contar ocorreu no verán de 1968. Tiño daquela 17 anos. Traballaba no negocio dos Bordelle, o único taller de coches que había na vila merecente de tal nome. Xa levaba máis dun ano nel, e ben orgulloso que me sentía de poder axudar na casa coa miña paga semanal. Agora sei que ese ano ocorreron moitas cousas importantes no mundo, e que en cidades como París ou Praga a xente da miña idade andaba a facer a revolución polas rúas, mas daquela eu ignoraba todo iso. Vilarelle era un lugar onde todo resultaba tan previsible e inmutable como o paso das estacións. Un lugar onde o tempo transcorría de outro xeito, se que transcorría, pois agora penso se non estaría empozado como a auga na presa do muiño, onde nunca nos bañábamos porque a superficie parecía coberta por unha capa de verde lixo que se apegaba á pel como unha enfermidade. Da escola marchei aos 13 anos, pois na miña casa dixeron que xa era grande e non necesitaba aprender máis. O mestre da clase dos maiores estaba medio xordo, mas era unha boa persoa e queríame ben. Sempre me decía que debería continuar os estudos e facer o bacharelato por libre, se cadra porque vía que me gustaba moito ler e non se me daba mal o de escribir. Pero, tal como estaban as cousas, era como se agora lle dise a un rapaz que ten que chegar á lúa nun foguete espacial. Unha toleada. Daquela os pobres tiñamos claro que nos agardaba, e a estudiar só ían os poucos que eran de casa rica. Os máis dos rapaces, ao facermos os 15 anos, buscábamos un lugar onde gañar algúns cartos e aprender un oficio. Así estaban as cousas. Non é que me queixe, o pasado está, e non se amaña nada con lamentacións. Ben mirado, non me podo laiar da miña sorte. Comparado con outros que acabaron de albaneis ou traballando nas terras por un xornal, considero unha persoa afortunada. A mí sempre me gustaron os coches, e atopeime a gusto naquele traballo desde o primeiro día, pois era hábil e aprendía rápido. E o señor Ramón, o maior dos Bordelle, que era quen dirixía o taller, sentíase cada día máis satisfeito co meu labor. Xa falaba de pagarme como os outros mecánicos, e non deixaba de repetirme que eu tiña futuro no negocio dos coches. Laura era a filla máis nova do señor Ramón. Tiña un ano menos que a min, eu coñecía toda a vida. Estaba farto de vela pola rúa des que era unha cativa coas pernas tan delgadas que lle chamábamos a Poputitos, por unha canción que cantaban os Tintops, e que daquela botaban moito pola radio. Ao facer os 11 anos mandaron á Coruña interna, coas monxas, a facer o bacharelato. Debeu de ser a primeira rapaza da vila que marchou a estudiar fora. Foi daquela cando lle perdín a pista. Supoño que volvería polas vacacións, mais andaría co grupo dos veraneantes. Os que éramos pobres non tiñamos rozamento ningún con esa xente. A verdade é que non volvín te parar nela ata aquel verán, que foi cando lle cambiou o corpo e se transformou nunha moza que levaba atrás dela todas as miradas. Algúnas veces entraba no taller, case sempre para pedirlle cartos a seu pai, e a min era imposible afastar os ollos dela. Parecía a rapaza máis fermosa que nunca vira. Debera de pasar o mes de xullo na praia, un costume que daquela comezaba a poñerse de moda entre a xente rica. Estaba bronceada como as rapazas que só se vían no cine ou nas revistas. Ela nin reparaba en min, xa ora. Eu non era máis que un empregado que se movía entre os coches coas mans cheas de graxa. As festas da vila celebrábanse sempre a mediados de agosto e duraban varios días. Os mozos agardábamos por elas cun debezo que hoxe resulta difícil de entender. Os rapaces de agora teñen unhas liberdades que nós nin podíamos soñar. Bailan e pasean coas mozas calquera día do ano, mentres que para nós as festas eran a nosa única oportunidade. Daquela aínda se celebraban as verbenas na rúa e todo o mundo ia a elas, pobres e ricos, aínda que seguía a haber unha barreira invisible que mantiña a cada quen no seu lugar. A noite derradeira vin a Laura coas súas amigas sentadas na terraza do casino. Resplandecía, non exaxero. Aínda estou vendo con aquel vestido branco que levaba e que tanto lle facía resaltar o moreno da súa pel. O casino era un territorio que non me correspondía. Ben sabía que as rapazas de casa rica ou as veraneantes non se relacionaban con nós. Aínda así, armíme de valor e achegueime onde estaban. As amigas fitaban abraiadas, pois tamén elas eran conscientes de que eu estaba violando unha lei non escrita.
mas non lles fixen caso e concentrei a miña mirada nos ollos de Laura. «Queres bailar?», preguntei. Antes de que abrisse os labios, xa souben que me ia dicir que sí. Notei-o na mirada que me botou. Eu daquela era un mozo guapo e lanzal, vestido con boa roupa, como a que levaba aquel día. Non tiña nada que envexar aos señoritos que pasaban todo o día de nugalla. Abandonamos a terraza e baixamos a Alameda. Bailamos unha peza, e outra máis, perdéndonos entre as parellas que ateigaban o espazo de verbena. Os dous éramos faladores, axiña nos engaiolamos cos ollos e coa conversa. Lembrábase de min, sorprendeume saber que guardaba a imaxe de cando era un neno. Non fixo referencia ningún ao meu traballo, do que quizáis nada sabía. Tampouco eu comentei nada, o que nos sobraban eran temas dos que falar. Ademais, dábanme vergonza as miñas mans endurecidas, tan distintas á pel suave das súas. Nalgún momento comenteille o da chuvia de estrelas. Pola mañá era no xornal unha reportaxe sobre ela que me chamara moito a atención, pois explicaba con todo o detalle o que acontecería. Aquela noite era do 11 de agosto, cando todos os anos se produce ese fenómeno que a xente chama as vaguas de San Lourenzo. Chamámoslle estrelas fugaces, pero non son máis que partículas abandonadas por un cometa na súa viaxe eterna polo espazo. Pó de cometa, anaquiños que se poñen incandescentes ao entrar na atmósfera e brillan por uns instantes, mentre se queiman até desintegrárense. Laura, que nunca as vira, amosouse interesadísima e insistiu unha e outra vez en que lle encantaría velas. Entón, afastámonos da festa e fomos de Ica Carballeira, que está ao pé do río, un lugar onde non chegaban as luces da verbena. E sí, aquela noite vimos as estrelas fugaces cruzando o ceo escuro, os dous debruzados na varanda, con Laura entusiasmada polo espectáculo e eu enfeitizado polo recendo docísimo que ela desprendía. Nalgún momento rodeina cos meus brazos e deille un bico, tan fugaz como o paso das estrelas. E Laura respondeu ao meu cun beixo tímido. Tras aqueles bicos inocentes, fomos descubrindo xuntos outros máis apaixonados. E abrazámonos como se estivésemos sós no mundo e a Carballeira fose un espazo situado a máis de 1000 kilómetros de calquera lugar habitado. Era delicioso sentir a calor e o recendo do seu corpo e a presión docísima dos seus peitos ao apertarse contra min. Sí, aquela noite fun feliz. Calquera que se namorase algunha vez coñece ben a felicidade a que me refiro. Regresamos á festa varias horas despois, cando xa a orquestra botaba as pezas derradeiras e os bares estaban recollendo as mesas para cerrar. A terraza do casino parecía deserta. As súas amigas deberan de marchar había tempo. Acompañei a Laura de ir á súa casa, sen deixarmos de falar en ningún momento. Sentímonos felices, e os dous nos brillaban os ollos, como se ainda se reflectise neles a luz das estrelas que víramos había pouco. Despedímonos cun bico, e con promesa de volvermonos ver ao día seguinte. Pouco dormín aquela noite, pois tiven que erguerme cedo para ir traballar. Cando ainda nem levaba unha hora no taller, o señor Ramón chamoume ao seu despacho. Pensei que sería para algún labor que me querería encargar, mas en canto vin como pechaba a porta, decateime de que o asunto debía de ser máis serio. Fitábame con expresión dura e cun brillo raro nos ollos. Contáronme onde estiveras na verbena con miña filla, é certo? Respondín que sí, non tiña sentido negalo, debeu de vernos xuntos máis de media vila. Pois como te volvo a ver con ela, douche tal ración de hostias que non te vai coñecer nin a nai que te pariu. Quedas avisado. Fiquei sin fala. O que menos agradaba eran aquelas palabras. Tan cortado quedei que non souben como reaccionar. Cando xa me retiraba, avergoñado e confuso, o home engadiu cun claro ton de desprezo. Recolle agora mesmo as túas cousas. Pasa pola oficina e que che den a paga que che corresponde do que vai de mes. E mañá xa non volvas. Non te quero ver nunca máis polo taller. Aquel outono marchei para Barcelona. Un curmán meu xa lavaba aló 3 anos e nas cartas sempre contaba que na cidade as cousas eran moi distintas e que había todo o traballo con quixer. Emigrar tan novo foi unha experiencia moi dura. Ben mirado, eu aínda non era máis que un neno. As horas interminables no tren, que daquela tardaba día e medio en chegar, o boureo da cidade e os ríos de xente polas rúas, a sensación de afogo ao sentirme tan lonxe da casa e descubrir de golpe que a vida ia en serio. O único que deseaba era traballar. Foi unha bendición poder facelo desde o primeiro día. Empregueime no mesmo taller que o meu parente,
Era certo da abundancia de traballo. Axiña gañei a confianza dun cargado, que non tardou en reservarme os arranxos máis delicados. Xa dixen que tiña a cabeza esperta e boas mañas para a mecánica. Ali foi onde aprendín o oficio de verdade. Durante os 2 primeiros anos, en vez de sair de troula, consumía as horas dos domingos pechado no cuarto que compartía con meu curmán, lendo novelas que mercaba nas librerías de vello do mercado de Sant Antonio, escribindolle a Laura cartas longuísimas nas que lle baleiraba o meu corazón. Ela respostaba-me de cando en vez. Ainda que as súas cartas adoitaban ser máis breves e non había nelas o entusiasmo que eu desexaría encontrar, valíame para alimentar a ilusión que tanto me axudaba a soportar o paso dos días. Chegou o tempo da mili, daquela era unha obriga da que casi ninguén se libraba. Mandaronme a Cáceres, lonxe da casa e lonxe do traballo. Seguín escribindolle a Laura desde o cuartel, con a mesma ilusión que cando o facía desde Barcelona, ou con máis se cadra, pois as horas facíanse interminables, malia os meus esforzos por estar sempre ocupado. Chegou mal unha carta dela durante os primeiros meses, pero logo foron espazándose cada vez máis, ata que deixaron de chegar. Cando me licenciei, regresei a Barcelona, mais xa non ao mesmo traballo. Meu curmán e máis eu tomáramos a decisión de abrir o noso propio taller, xunto con outro compañeiro que era da parte de Vilalba e que tamén coñecía o oficio. Traballamos moi duro, nunca é doado abrirse camiño se non contas con axudas. Pero o negocio comezou a funcionar ben ao pouco tempo de abrirmos, entón puidemos permitirnos por primeira vez facer quendas durante os meses de verán e collermos unhas semanas de vacacións, algo que daquela aínda era un luxo para a maior parte da xente. As miñas primeiras vacacións nunca tal cousa soñara. Vin pasalas á vila, xa ora, cun Renault 5 de segunda man, o primeiro coche que tive na miña vida. Nada máis chegar, chamei á casa de Laura. Non minto se digo que se alegrou ao oírme e saber que volvera a Vilarelle. Quedamos citados no bar da praza, daquela era a única cafetería decente que había ali. Cando vin chegar, todas as ilusións que permanecían adormecidas reviváronse de golpe. Laura seguía sendo moi guapa, máis aínda que en algunha das fotos que me enviara, e a iso sumábaselle a sensación de plenitude que adquirira co paso dos anos. Sentíame feliz de telo ao meu carón, tan alegre e tan viva como nos meus soños, aínda que me desasosegaba percibir nela un aire distante e reservado. Sabes, díxome cando xa levábamos algún tempo falando, queimei todas as túas cartas, espero que non che pareza mal. Miguel é moi celoso, non quero nin imaginar a que me montaría se algún día as descubrise. Fiquei calado, sen saber que dicir. O meu corpo seguía ali, mais o meu ánimo estaba a desfacerse por dentro como un castelo de area barrido por unha onda repentina. Laura, alleo que me ocurría, continuou. Miguel é o meu mozo, seguro que te lembras del, era o fillo máis vello do notario. Estudiou Dereito e acaba de montar un despacho de abogados na Coruña. Como eu continuaba mudo, abatido pola pena que me asolagaba, engadiu. Saíndo das gardas, queima ti tamén as miñas. Total, non dicía máis que parvadas. Non as queimei, claro. Nin daquela, nin cando casei con Monse, nin tampouco cando naceron os fillos e se foron facendo grandes. As cartas estiveron sempre comigo, guardadas nun estoxo metálico como se fosen un tesouro. Seguín volvendo á vila cada mes de agosto, unhas veces coa familia e outras só. Morreu meu pai, e logo miña nai, e repartín coa miña irmá o escaso herdo que nos deixaran. Eu quedei coa casa, quizáis porque precisaba de algo que tirase por min e me obrigase a regresar. Os anos pasaron, sempre pasan sen que un saiba ben como se nos consome a vida, ata chegar a este verán dos meus 56 anos. Hoxe é 11 de agosto, unha data senlleira nos veráns da miña vida. Levo aquí desde primeiros de mes, nesta bella e solitaria casa familiar que me resisto a malvender. Estou só, xa hai tempo que nin Monse nin os fillos queren acompañarme. Entendos ben, eles non teñen aquí nada que os ato pasado. Se cadra, tamén chegou a hora de que eu corte de vez os fíos que me unen a Vilarelle. É hora de esquecer, hora de borrar unhas lembranzas que nunca deixaron de obsesionarme. Esta noite volverei á Carballeira, quizáis o único espazo da vila que permanece igual que na miña memoria, pois o resto está todo mudado. Buscarei un lugar solitario para poder ver as estrelas fugaces, como veño facendo desde hai tantos anos. Entón será cando lle prenda lume ás cartas de Laura.
Ha ser fermoso ver como as chamas queiman as palabras, como o fume e as faíscas se espallan ceo arriba, mentres as estrelas pasan sobre min co seu brillo efémero. Estrelas, palabras, fume. É o único que queda daquele amor distante que me abrasou o corazón nos meus anos adolescentes.